Es que é unha ficción. É unha ficción. Quer dicir que estamos agilipollados. Toda a historia do cine paga a pena só por esa escena. Pero esta fascinación debería preocuparme. ¿Qué pasa, freaks? Hoxe imos a estar con Jorge Coira, un dos directores máis prolíficos do noso audiovisual que, xunto co seu irmán Pepe, forman un tándem tan creativo e exitoso que ben merecen o título dos Coen galegos. Ou os Coiren tamén, vale? Na pequena pantalla destaca o seu traballo dirixindo auténticos fitos como Pá de Casares ou Terra de Miranda. E saltaría a nivel estatal con series como Piratas ou as multipremiadas Hierro ou Rapa. No mundo do cinema salientan títulos como Entre bateas, 18 comidas, O ano da carracha, Eroski Paraíso, Código Emperador ou a máis recente, Me he hecho viral. Con que filmes nos sorprenderá o bo de Jorge? Listos, caníbales? Vale, supoño que de escoller unha así que me impactase moito, digamos, o que incluso esta sensación de que che cambia a vida, de que cando hai unha película que che cambia a vida, probablemente esa sexa ET. Removerame, volverame tolo, de entusiasmarame, emocionarame ata o tuétano. E eu creo que foi a primeira vez na miña vida, non a única, pero a primeira vez que me pasou o de que non só empatizas, non só conectas cos personaxes da ficción, sino que de alguna maneira tes unha sensación de identificación. E de repente esa cousa era un rapaz da miña idade, máis ou menos. De feito, eu estaba no colexio e fixen, a rir daquilo, na revista do colexio un traballo sobre Spielberg que aínda non hai moito recuperei, quer dizer, de mudanzas e demais, miras papéis e aparece aquela revista do colexio feita con fotocopias e tal, e tiña moita gracia. Eu non me acordo como dicía, pero algo así como que lle vía o potencial de este tipo vale, golpeárame tanto que tiven como necesidade de volver. Entón, fun varias veces ao sair do colexio, volví a ir ao cine para vela, vina varias veces cando se estreou en Lugo. Ese entusiasmar. Eu creo que normalmente, na maior parte dos casos, e neste, eu diría, sen dúbida, é mellor versión a que se estreou en salas. Neste caso, para min, sen ninguna dúbida, quer dizer, porque as únicas escenas que cortaran, realmente que tampouco aportaban demasiado, e logo facer esa chorrada de cambiar as pistolas por walkie-talkies era ridículo desde todos os puntos de vista. Eu diría, en abstracto, pero para que faz iso? Que máis dá? Quer dizer, non, os nenos non poden ter xente persiguiéndoos con pistolas. Es que é unha ficción. É unha ficción. Quer dizer que estamos agilipollados. Hai unha que eu lembro desto que te transporta, que te sientes que estás como flotando por encima da sala e estás hiperconectado co que está ocorrendo aí e tendo casi unha experiencia extracorpórea. Que fora na película Magnolia, de Paul Thomas Anderson, hai un momento, era un clímax longuísimo, mantiña a tensión e a emoción arriba, sen baixar, e era unha escena, era unha secuencia feita de varias escenas trufadas na que o corazón, e o elemento que disparaba todo, cando un personaxe que está desesperado, a súa vida está sendo un desastre, todo lle está saindo mal, vai conducindo e de repente hai un golpe porque algo cae no parabrisas. De repente, plano detalle, e ves unha rá esvarando polo parabrisas. E empeza unha chuvia de rás, empezan a chover rás. E iso empeza de repente a pasar por todo o resto dos personaxes, unha peli moi coral, e entra como nunha burbulla de eso, hai un personaxe, un plano precioso dun personaxe e de fondo están as sombras das rás caendo, e pareceume o de puro cine elevado á máxima potencia. Parecérame monumental. Que momentazo, que sabes, desto que dis, toda a historia do cine paga a pena só por esa escena. Sabes, ten anos de xente facendo pelis, paga a pena só por chegar a facer esa escena que
que dis, se o mundo acabase, dis, vale, isto xa pagou a pena. Eu creo, non hai película no mundo que non teña algunha idea interesante. Creo que non hai. Nin Plan 9 sobre el espacio exterior. Pero si lembro unha peli que, a máis desto de que foi universalmente extremadamente aplaudida, eu fui ao cine e sempre, pero que? Por que vos gusta a todos tanto? Non me interesa nada. Que fora El sexto sentido, quero dicir, saíra ata medio molesto do cine, sentírame como enganado. E era por unha cuestión como moi concreta, quer dicir, empezou a peli e conectei completamente coa peli, aparte que estaba moi ben rodada, xa Malan roda moi ben, ten moito gusto, pero cando ao final a peli xira e explica o que ocorre, foi de, perdón? Espera, este tío leva un ano sin que a súa muller sexa capaz de velo e non sospeitou nada. E aparte, logo o momento en que fai así, e de repente nota sangue e dis, pero que levas un ano así? Que si eres corpóreo como para notar o sangue, levas un ano con sangue na espalda. Hai un punto de, se cadra era moi cerebral, sí, o que te queiras, pero sí que había un punto de, como de ti colocas unhas normas. Hai unha especie de pacto entre o narrador e os espectadores. En ese pacto eu sentíme traicionado, sabes? Espero que era o de, a ver, eu compreiche unhas normas e ao final da película rómpelas completamente. Entón, a min cando eso, o das sorpresas finais, os xiros finais que lle dan un novo sentido, a min en xeral poñeme un pouco a defensiva, porque a nada que empece a pensar e empece a topar buracos, home non. E con esa peli pasárame a saco. E de feito, tanto me pasou como que non me interesa o cine de Shyamalan desde entón, non vexo pelis, Sí, a ver, realmente é que non teño moito esa noción de placer culpable, porque realmente eso, empece de, se ti disfrutas con algo, pois benvido sexa, non hai ir. Pero entón, co cal non teño moito ese concepto, pero agora, pensando un pouco nesa sensación, o único que si me aparece é, non coa ficción, pero si cos documentais os true crimes, esta idea de documentais sobre crimes reais, que noto que me interesan e que vexo moitos, e non sei moi ben por qué. Quero dicir, hai algo como raro de, pero esta fascinación debería preocuparme, e teño algo aí como medio enfermizo, ou que non identifico, ou por que pero sí que me interesan, e ás veces teño a sensación de hai algo como que creo que eu mesmo me engano a mí mesmo pensando que hai certa curiosidade profesional, quero dicir, no momento en que estás traballando algo en thrillers, pois ver o de aprender sobre a violencia real e como poden funcionar as mentes de xente que chega a cometer atrocidades. Hai algo como interesante e desde un lugar así como seguro e sano, pero no fondo dis, oi, pero eso xa me chegaba cos que vin e sí que me enganchen. O primeiro que me sae é Aníbal Lecter. Esto é moi viejuno, pero Marilyn Monroe, de pequeno estaba enamoradísimo dela, e supoño que non houve ningún mito erótico tan potente despois. Jason Schwartzman, actriz favorita, pois un topicazo probablemente, pero Meryl Streep, gústame tanto, Dios. Alexander Payne, ou Iciar Bollaín, tamén, tan maravillosa, tío. Non se me ocorre ninguna, pero, bueno, pensar postos perfectamente, ¿no? Sería tan bonito ver movéndose. Non que me parece o mellor, pero se tivese que quedarme nun único filme a ver, probablemente sería La La Land. Bueno, que, freaks, gozache desta entrevista? Se vos tamén sodes fans do Ano da Carracha, entón, dadelle like, compartide e suscribídevos. Xa sabedes, unídevos a nosa tribo, caníbales.
Sí, é que eu non sei moi ben cando foi, en que ano foi, non o teño controlado, pero si ocorría que Pepe, un irmán maior, regalaba, como a mí me gustaba o cine, e a él tamén, le gustaba moito, e eu creo que era un pouco como de seguidismo, entón el regalábame libros, e a min impactárame moito o de Truffaut e Hitchcock, a entrevista de Truffaut a Hitchcock. Co cal eu estaba así como moi entusiasmado, entón xa empecé no colexio, en séptimo de xebeo, que agora sería primeiro da ESO, se non me equivoco, empecé a dar a turra con que quería ser director de cine.